Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Canto te quero, profe. Un precioso conto de Paloma Rodríguez e Cristina Justo, coas ilustracións de Espela Trobec. Nicolás, hoxe é o teu primeiro día no cole de maiores, díxome papá pola mañá agarimándome coas súas mans tan grandes. Veña, Nicolás, non podes chegar tarde o primeiro día, dixo mamá, sorríndome cos seus ollos enormes. Mamá e papá parecían felices, pero as mans de papá estaban un pouco máis quentiñas que outros días, e os ollos de mamá brillaban con tanta forza que parecían cheos de auga do mar. Eu ben sabía que tiñan unha pinguiña de preocupación polo meu primeiro día de cole, aínda que xa fora un tempiño á escola infantil, pero o cole de maiores era outra cousa. Por iso eu estaba moi formal e puña cara de risa, aínda que por dentro, parecíame que tiña 1000 vagalumes que me baixaban e me subían pola barriga, e os ollos picábanme porque un montón de vaguas me querían esvarar por as meixelas. Papá púxome lindo, moi lindo. Comeu mandilón verde cheo de botóns de cores, peiteoume todo relambido e botoume colonia da que máis me gusta. Mamá colgoume a miña mochila nova de cor rosa rechamante laranxa, co yogur de amorodo dentro e un pano, por se tes que limpar os mocos, díxome mamá, pero eu ben sabía que era por se me daba por chorar. Era un día tan importante que ata me fixeron unha foto antes de saír da casa. Mamá e papá foron aos seus traballos un pouco máis tarde porque me quixeron acompañar no meu primeiro día e os tres da man chegamos ao edificio do meu novo colexio. ¡Que grande me pareceu! Cheo de ventás, de portas, de escaleiras, cheo de entradas e saídas e, sobre todo, cheísimo de nenos e nenas. ¡Canta xente! Berraban, rían, saltaban, apertábanse, sobre todo as nenas e os nenos maiores que había tempo que non se vían. Mentras eu pensaba, caramba, que sorte! Eu aquí só e sen coñecer a ninguén. Nunha fila moi longa, estábamos todas as nenas e os nenos que comezábamos este ano. E aí tivemos que soltar as mans das mamás, dos papás, dos avós. Algún chorou un pouco, algunha tiña cara de susto, pero tamén tiñamos ganas de entrar xa e ver que era aquilo de ir ao gran colexio. Cando por fin me tocou entrar, sentín que sempre ia estar contento. A túa man tan suaviña colleu a miña e eu sentínme cheo de seguridade e subín aquelas escaleiras tan grandes cun alivio. Por iso te quero tanto, porque contigo todo é fácil. Porque apréndesme a limpar os mocos con esa voz tan doce, colléndome o nariz con coidadiño para non mancarme. Porque cando choro, o teu colo consólame case, como o de mamá. Porque no recreo dasme a man para que non me asuste de ver tanto barullo ao redor. Porque sabes pelar a froita da merenda para que non quede ningún cachiño. Porque tes tanta paciencia que cando me equivoco non te enfadas nin me reprendes. Collesme a cariña e repítesme todo ata que eu o entendo. Porque eres capaz de reprender e bicar ao mesmo tempo. Porque todo o que fago contigo é divertido. Porque repites 1000 e 1000 veces máis. Cala, senta, atende, espera. Pero nunca te enfadas. Porque bailas e todo se volve alegre. Porque cantas cunha voz de anxo que fai que queiramos aprender todas as cancións. Porque ves comigo ao baño para que non me molle e cando ás veces me mollo un pouquiño sempre dis: non pasa nada, Nicolás, non pasa nada, iso pode nos ocorrer a calquera. Porque contas os contos como ninguén e escoitándote entramos nun mundo cheo de fantasía. Porque sempre te acordas de que hai que poñer a gorra cando vai sol, porque sabes ensinar os números, as letras e todas as cousas da escola con risas e maxia. Porque cando teño medo, agárrome ás túas pernas e o medo desaparece. Porque me poso mandilón con moito coidado, botón por botón, para que quede perfecto. Porque fas que sempre saia do cole ben abrigadiño, coa bufanda, a carrapucha, as luvas, para que non me colla o frío. Porque repartes bicos e sorrisos a todas as nenas e os nenos por igual. Porque cando alguén quere pegar, fas que entenda que nos levamos mellor sen violencia.
porque consegues que o pasemos tan ben na clase, porque inventas o que non se pode inventar para que esteamos a gusto, porque cando estou enfadado, a túa voz cálmame, porque sei que nos queres a cada un, segundo o precisamos, porque me agarimas e enchesme de tranquilidade. Por todo iso, profe, canto te quero. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Unha aperta.